Pontevedra avanza no seu programa de actividades para difundir os contidos do Plan de Mobilidade Urbana Sostible entre a cidadanía. Na Praza da Peregrina xa pode verse unha exposición que resume algunha das súas claves. E coas novas modificacións legislativas, Lei de Transición Ecolóxica, Lei de Mobilidade Sostible, bueno, pois hai unha serie de avances que se están propiciando por parte da legislación actual, que Pontevedra, bueno, estuvo na vanguarda sempre, pero aproveitando esta legislación nova, pois queremos avanzar máis, abrir unha nova etapa. O PEMUS xa se pode consultar na páxina web, onde ademais os veciños poden facer achegas. Tamén se están a celebrar reunións con diferentes asociacións para recoller a súa opinión sobre o documento, e que a intención do goberno local é conseguir a máxima participación. A recepción é boa, a explicación que nos lles damos e a exposición que nos lles facemos gusta, e todo o mundo di que parece que están conformes co que lles plantexamos, pero sobre todo destacaría a sensatez de ímolo estudar, imos facer achegas, imos intentar melloralo, e nos estamos encantados con esa participación que están tendo os veciños e veciñas cos que xa nos reunimos, ¿no? O Plan de Mobilidade Urbana Sostible é un documento que teñen que ter aprobado todas as cidades de máis de 50.000 habitantes para adaptarse á legislación en materia ambiental. Un dos seus aspectos é a creación de zonas de baixas emisións nas cidades. En este eido, Pontevedra lidera un movemento alternativo, que toda a cidade teña esta consideración para evitar a implantación dunha peaxe para acceder ao centro ou ter que prohibir o paso a vehículos en etiqueta eco. Que permita os tráficos imprescindibles para que a cidade funcione, que xa temos demostrado en Pontevedra que son menos dos que aparentemente son, e que permiten unha cidade de alta calidad de vida, ¿no? E neste sentido, pues, en fin, apostamos por eso e esperamos que eso sexa entendido, ¿no? O prazo de presentación de suxerencias manterás aberto ata o 31 de xullo, en canto o PEMUS terá que estar aprobado definitivamente antes de finais de ano.